A mí me corresponde falar en nome da maioría das mulleres de Galicia. Vamos a seguir traballando con vostedes ou sin vostedes, pero lección sobre protexer as nosas mulleres, as nosas fillas e as nosas mais contra a violencia machista, ningunha, señora Pontón. Silencio, por favor, silencio. Señor Feijóo, as mulleres non temos dono, e moito menos é vostede o dono das mulleres deste país. Non necesitamos, señor Feijóo, que nos diga que as mulleres temos dono. Esa é unha parte do problema de por que hai violencia de xénero, porque hai quen cree que as mulleres temos dono. E desde logo, señor Feijóo, as mulleres deste país falan por si mesmas e non o lexiron a vostedes portavoces, moito menos cando vemos cal é a resposta do seu partido ante o 8M ou ante as denuncias que facemos nas rúas porque decimos que faltan medios e faltan recursos. Desde logo non nos representan os que din que o 8M é o máis machista. O máis machista é pactar con vos, que é o que está facendo vostede, señor Feijóo. Ese é o máis machista que hai.